ser do Negreira e do Madrid. Como se entere no Chiringuito xa lle fan entrevista. O de saltar a fama no Chiringuito sobre xa pasou. Viñeron ali o día da Copa do Rei, pero non houve maneira. Mira que lle dixen a tal, pero non. Sí, xa mirarei, xa mirará, non mirou nada. Pero bueno, ahora xa foi, pero bueno, estou máis contento falando aquí con xente de aquí que... Tribunero! Arbeloa diría a eles, aplaudidelle a eles. Pichiche da preferente 16 goles. Claro, 4 onte. Sí, mentras haxa penaltis, malo será, que non chegue de Pichichi. Mentras o Lalín non perda, tampouco celebramos moito. Confianza levo 7 de 7, confianza, bueno, levo bastante, pero, a ver, algún día vou fallar, está claro. Esperemos que non, porque se fallo, depois temos que tirar a Brais, entón xa para jodelo el, xa prefiero marcar. Sí, ese xa foi no 90, deixo marcarla con gol normal, porque senón xa van a decir que só marco de penalti. E por se fora pouco, agora chegou Fuentes arriba e leva 3 goles en 2 anacos, como quen di. Sí, xa ainda lle dixen onte, cando marcou, dixen ao final, a ver se me regalas un ascenso, ojalá quedaras ti Pichichi, a ver se marcaras 10, 12 ou 15 goles, todo o que toca na área, vai para dentro, leva 40 minutos, tirou 3 tiros, 3 goles. A ver, que me supera que tampouco se quente, pero... Por levo 16 que marque 15, daqui a final de ano é unha boa cifra. Se marque 15 goles fora, antes malo será que, bueno, que non se pode ascender. Depois do partido, cando chego a casa, sempre suelo comer un ou dous chourizos que me encantan. Suelo comer unha burrada deles, pero a miña dieta non a recomendo porque como jabalí, a verdad. Dixéronnos que o pobre Lagares vai con bombona de oxígeno. Non baixas ningunha. Pero a verdad que a primeira temporada baixei un pouco así para engañarlo, así como a que año botaron a man, pero xa levo un par de meses que non baixo nin para atrás. Vou para arriba, pero depois, para baixo, xa digo, xa vou barrando sempre. Laga, a ver se chega ele, porque eu... Se xa deches marcado os 6 nos corners. Porque Vidal, que é o que leva todo o balón parado, poñía a Freire, poñía o 6. Eu pensei que me decía que marcara o número 6. Eu botei 2 anos e pico buscando polo 6, nos corners, e dicía, Vidal, que o 6 non entra, eu non sei onde está o 6 non entra, e había un tipo libre sempre. Pero igual era o 23. Pero o 23 non era porque para mí era o 6. E botábamos así hasta aí 2 meses. Oye, que isto non é o 6, que se entra o 6º home. Tens que marcar o tío. Bueno, pois explicado en cuanto. Levamos 2 anos aquí que está rematando un tipo solo todos os días.